Nesta xornada, o presidente da Federación de Veciños Castelao, Juan Manuel Loureiro, ademais doutros integrantes de SOS Sanidade Pública, manifestaban as causas que levaron a plataforma a convocar esta concentración o mércores 24 de xaneiro na Praza da Peregrina. Pero que non nos enganen, porque nos están dicindo que a aprobación da Lei de Garantías fixen 60 días o tempo de espera. Bueno, pois o que entendemos é que con esos 60 días o que se vai incrementar é a dotación para a privada, para a saúde privada. Porque tendes que darvos conta que non van a cumprir os 60 días, imos ir todos á privada, co cal o desembolso que ten que facer a sanidade pública para pagar esas empresas privadas pois é moi superior, non? Loureiro lembrou que dende que Feijóo está na presidencia da Xunta de Galicia recortou o orzamento sanitario nun 18%, pechando 970 camas, suprimindo 513 prazas de persoal médico e máis de 1.100 pertencentes a persoal non sanitario. Pois primeiro, porque desmantela o que é o Hospital Comarcal do Salnés, co cal temos o problema de que as nosas listas se van a ver incrementadas e entendemos que todo o desembolso que se fixo nesa área pois é como se tirara ao lixo. Dende a plataforma anunciaron que hoxe e mañá realizarán reparto coa información e o que supón a nova lei que queren aprobar dende o goberno do PP. Con todo, agardan que a cidadanía se movilice e asista a esta concentración este mércores. Dende esta plataforma consideran que aínda están a tempo de parar esta nova lei de saúde.